por exemplo, a privatización da limpeza, onde reduciron no Reino Unido de 67.000 a 36.000 limpadoras nos últimos 15 anos. Bueno, pois as infeccións, a infección en concreto por este xerme, que é un xerme moi complicado de tratar, é das máis altas da UE, e está claramente relacionado, porque está demostrado, coas horas de limpeza. Esta é unha gráfica onde se ve un pouco a reducción de camas, sobre todo en camas de crónicos, en camas de saúde mental, nos últimos anos en Inglaterra. A parte de Inglaterra temos o modelo de Alcira. Alcira é un área de Valencia onde o que se fixo foi ofreceuse un contrato tanto da creación do hospital, un hospital ali nese pobo, como da asistencia especializada. Nese caso, non somente se fixo cargo da construcción e mantemento do edificio dos servizos non sanitarios, sino tamén dos servizos especializados. Ben, o modelo Alcira, que é un modelo que a Deslas dixo, chegamos ao máximo, isto é o que nós queríamos precisamente, poder demostrar o vos que somos xestionando e dando un bo servizo sanitario. Foi un fracaso absoluto. Houve perdas sucesivas. No ano 2003 a Consellería rescatou a concesión do hospital, aboando a Deslas todo o importe do investimento realizado e ademais o lucro cesante. É que hai que ter unha cara, que eran 25,4 millóns de euros. En Valencia son moi ricos, pero como siguen así, van deixar de ser, desde logo. Saneou as contas e no ano 2006 incorporou, a parte de dar no contrato o que era a asistencia hospitalaria, incorporou a atención primaria tamén. Por suposto, aquí, cando contratan, nos contratos que hai ofertando asistencia sanitaria especializada e primaria, nunca vai farmacia. Que farmacia é onde está o burato negro da sanidade. Nunca vai farmacia. Ben, a concesión volveu a Deslas. Que casualidade, non? O sea, despois de pagar aos valencianos todo o que pagaron, volveu outra vez a mesma... As experiencias, desde logo, son tremendas. Incluso en Inglaterra, porque mirade, unha cosa que teóricamente no prezo que hai do contrato vai incluído os xuros, o sea, a empresa concesionaria negocia cos bancos un préstamo e ese préstamo ten uns xuros que ten que pagar, que os bancos, como o período de maior risco precisamente de incumplimiento do contrato é o período de construcción do hospital, entón ese préstamo que dan inicialmente é caro, a empresa é caro, entón, pero eses xuros que son os que levan o préstamo son os que a administración paga.